Neste vídeo imos ver como crear un libro. Un libro é un recurso de Moodle que está pensado para poñer apuntamentos de xeito organizado como sairía nun libro físico, por capítulos, subcapítulos, etc. Imos acceder á páxina web co noso usuario e contrasinal que nos deu o administrador. E imos ir ao curso no que queremos crear o noso libro. Podemos ir aquí desde os meus cursos ou desde a miña área persoal e eleximos o curso no que imos crealo. Primeiro activamos edición para poder engadir o recurso e imos ao tema no que queremos crealo e damos aquí engadir un recurso e eleximos libro. Para configurar o noso libro temos que poñerlle un título, imos poñerlle unha descripción que é obrigatorio, tema con contido sobre derivadas. E imos ver agora, podemos presentar a descripción na páxina do curso ou non, e imos ver o apartado de apariencia. Aquí podemos elexir como vai ir formateado cada capítulo, se vai ir numerado, con viñeta, sangrado ou sin ningún tipo de simboloxía. Nos imos a deixalo con número e podemos elexir se personalizar os títulos ou non. Se non os personalizamos, cada capítulo vai ter sempre un título obrigatoriamente. Se non os personalizamos, o título do capítulo vai aparecer aquí arriba. Se nos eleximos personalizalos, entón teremos que metelos como contido do libro e non van a aparecer aquí arriba. Nos imos deixalo así. Estes dous bloques verémolos máis adiante e agora podemos lle dar a guardar e volver ao curso ou guardar e mostrar. Se lle damos a guardar e mostrar, vai nos levar directamente á configuración do libro e se non, pois vamos a ver agora como vamos a facer. Damos a guardar e volver ao curso, lévanos aquí a onde temos o libro, para configurar o noso libro temos que clicar sobre el. Desta maneira xa nos leva á páxina a donde nos levaría directamente se lle daramos a guardar e mostrar. Vamos a poñer o título do primeiro capítulo, que sería taxa de variación media. Para que non se faga tan extenso o vídeo, eu xa teño aquí os contidos que quero poñer, entonces vamos a copialos e pegalos. Vamos a copiar hasta aí, vamos outra vez ao noso libro, pegamos aquí o contido, control V. E agora imos a meter unha fórmula. Esta fórmula ímola quitar dunha páxina web. Eu vou meter esta gráfica e isto de aquí. Isto de aquí é unha imaxe, como podedes ver, se eu a selecciono, paso o rato para seleccionala, seleccionase todo xunto. Doulle o botón dereito e doulle a ver o código da selección. Teño aí o código da selección, doulle a control C e vamos ao libro e ímolo meter aquí dentro, porque é código HTML. Vamos ao final de todo, non necesitamos entender moito, simplemente vamos ao final de todo, damos a control V para pegalo, damos a actualizar e xa nos aparece aquí a fórmula. Temos a fórmula centrada, debaixo dela, vamos a cambiar o parágrafo para que nos vaya para a esquerda, debaixo dela ímos a meter a gráfica aquela, vamos a poñer gráficamente, sería, e vamos a meter aquela gráfica. Como vamos a meter a gráfica? Pois do mismo xeito, vamos a seleccionar a gráfica e dándolle o botón dereito, damos a ver o código da selección, damos a control C e indo ao noso libro, outra vez na sección de código HTML, ao final de todo, damos a control V. Como vedes, esta imaxe ten unha dirección que é esta de aquí, que é a páxina web de onde a sacamos. Entón, eso significa que cando o noso alumno ve este libro, o libro vai ir buscar a imaxe e pon aquí porque é unha imaxe pública que está nunha páxina web, vai na buscar aí. O único problema que tería isto é que se esa páxina web desaparece, isto deixaría de poderse mostrar. Vale? Vamos a continuar e imos agora a meter un vídeo. Entón vamos aquí, vamos a poñer no seguinte vídeo, vemos máis detalladamente como se vai a facer. Entonces vamos outra vez ao noso libro e aquí copiámolo. Vamos a poñer o párrafo á esquerda e copiámolo. Vale, entón, imos meter agora o vídeo. Nós queremos que o vídeo saia aquí na páxina do libro, non que haxa un enlace que nos leve ao vídeo. Entón, imos ir ao vídeo e no vídeo temos que seleccionar compartir. E para compartir danos dúas opcións. Unha que é esta, que é o link do vídeo, que sería se nós queremos que se abra noutro sitio, que vaya noutro sitio, a velo, e se non esta que é insertar, que ten o mismo símbolo de código HTML, que nos abre unha etiqueta HTML, que empeza por iframe. O único importante desto que vos quededes con que as etiquetas iframe son as que se utilizan para incrustar cousas na nosa páxina. Entón, damos a copiar, para que non la copie, vamos aquí,
seleccionamos código HTML e de novo poñéndonos ao final volvemos a pegar e aí o temos. Actualizamos e temos aquí o vídeo. Vale, situámonos aí onde está o vídeo e vámoslo centrar tamén. E con isto temos a nosa páxina feita. Damos a guardar modificacións e temos aquí a nosa páxina coa súa fórmula, a súa gráfica e o seu vídeo. Ben, se vedes ademais, aparecenos agora aquí na esquerda un novo menú que se chama táboa de contidos e aparece a primeira páxina que creamos. E temos distintas opcións. Unha que é para editar a páxina, por se queremos cambiar algo e modificar algo do que puxemos. Outro que sería para eliminala, se non nos gusta como quedou. Para mostrar e ocultar, porque podemos seleccionar páxinas dun libro e non mostralas todas, é dicir, podemos ao mellor querer levar este libro a outro curso, pero non dar todo, entón ocultamos algunhas das páxinas. E temos aquí un máis para engadir un novo capítulo. Imos pulsar o máis para engadir un novo capítulo, e imos engadir o capítulo taxa de variación instantánea. Vale, imos poñer agora o contido, que vamos a coller aquí deste arquivo de texto, igual que antes. Aquí, hasta aquí, control C de copiar. Vamos aquí ao noso libro, copiamos aí o contido, control V e vamos a meter unha nova definición aquí. Vale, esta nova definición ímola quitar de outra páxina web. Se vedes aquí, imos coller esta fórmula e se vedes aquí eu ao ir seleccionando, vedes que selecciona a fórmula non como antes, non todo xunto en bloque, senón que vai cachiño a cachiño. Isto é porque isto é un texto, vale? Non é unha imaxe como tal. Entón, facemos igual que antes, damos o botón dereito, damos a ver o código da selección, damos a control C para copialo e ímolo meter na nosa páxina. Vamos aquí a código HTML, situándonos ao final de todo, damos a control V para pegalo, damos a actualizar e vemos que nos pon aquí o texto tal cual e coa súa fórmula. Pero agora esta fórmula, vamos quitar esta parte do texto que non nos fai falta, e esta fórmula agora de feito podemos pinchar nela e poderíamos cambiar calquer cousa se quixeramos, vale? Podría poñer aquí, por exemplo, B, vale? Vou deixar a que é o que tiña que ser, vale? E aquí, pois vamos a poñer agora o mismo, gráficamente sería, vamos a insertar outra imaxe, isto vámoslo quitar, e vamos a insertar outra imaxe. A imaxe que imos insertar agora, en vez de insertala dunha páxina web, imos insertala desde o noso ordenador, porque desa maneira sabemos que sempre se vai ver, porque vai estar alexada na nosa aula virtual. Para iso imos aquí, a donde pon imaxe, e decimos encontrar ou subir unha imaxe. Buscamos a imaxe no noso ordenador, desde aquí enviar un ficheiro, damos a navegar, e collemos aquí interpretación da derivada, abrir, enviar este ficheiro. Vamos a poñer unha descripción que sería interpretación xeométrica ou interpretación da derivada, vamos a poñer. E para que así, se a alguén non se lle mostra a imaxe por calquer cousa, en vez de aparecerlle a imaxe, vai aparecer este texto. Damos a inserir e aí temos a imaxe. Como vedes, aparecenos aí e a ventaxa con respecto ao anterior é que vai aparecer sempre, vale? Clicamos aquí para centrala e guardamos modificacións. Ben, xa temos dúas páxinas do libro, que as vedes aquí. Ben, agora aparecenos ademais uns botóns que antes non nos aparecían, que son estas flechiñas, que nós podemos utilizalas para cambiar de orde os capítulos. E fixadevos que ao cambialos de orde xa me cambia tamén a numeración deles automáticamente. Vale? Ben, imos engadir unha nova páxina e imos en un novo capítulo e imoslo engadir aquí debaixo, o capítulo 3. Vale, engadimos un novo capítulo que vai a chamarse derivabilidade derivadas laterais. Ben, este capítulo non lle vamos a clicar aquí en su capítulo porque é outro capítulo normal. Vamos a poñerlle tamén o texto, este que está aquí abaixo, a partir da definición de derivada. Damos a control C, damos aquí a control V para poñelo. E podemos ver o concepto de derivada lateral. Entón, agora, vamos a poñelo nun vídeo. No vídeo seguinte, podedes ver todo o apartado, por exemplo. Ben, e agora, en vez de poñer o vídeo como puxemos antes, incrustado dun vídeo de YouTube, o que vamos a facer é utilizar o enlace. Entón, vou a escribir aquí, en mayúsculas, as palabras ver vídeo.
vale? E clicando nestas palabras, seleccionando estas palabras, vamos a poñer un hipervínculo a este vídeo. Entón, damoslle aí a inserir unha ligazón, inserir e editar unha ligazón, este simboliño de aquí, pois o fixe moi rápido, e imos escoller o vídeo. E agora sí que, en vez de, cando lle damos a compartir, en vez de quedarnos con este código de aquí, imos copiar este de aquí. Damos a copiar, vamos outra vez ao noso libro, e aquí na URL da ligazón, pois poñémoslle o vídeo que acabamos de copiar, vale? E aquí decidimos onde queremos que o abra, se nesta xanela ou nunha nova xanela. Damoslle aquí o título, derivadas laterais, e damos a inserir. Vale, entón agora vedes que isto se puxo en azul, é subliñado, e aí estará o vídeo. Non estará nesta páxina, senón que agora, cando lle damos a guardar modificacións, podemos ver que aparece este texto e que se eu pincho no vídeo, na palabra esta, ver vídeo, nunha nova xanela, ábreseme o vídeo para velo, vale? Ben, entón vamos a continuar editando e agora imos engadir un subapartado a isto con un applet de GeoGebra para que os alumnos vexan. Damos aquí a engadir un novo capítulo, e a este vamos a poñer exemplos resoltos e vamos a metelo como subcapítulo do anterior, vale? Para que vexades como é. E aquí o que imos meter é un applet GeoGebra. A miña intención é que eles teñan isto de aquí na páxina do libro e que poidan andar nel. Como vedes, é interactivo, vai cambiando a medida que o fago. Aquí podemos elixir unha pequena teoría ou exemplo, e se lle damos a nuevo, cámbianos exemplo, cámbianos esta gráfica, que podemos seleccionar se a vemos ou non. Isto é o que queremos que apareza na páxina. E eu decíavos antes que eso se facía cos códigos iframe. Entón aquí, nesta páxina, vamos a meter só eso, e o código iframe que vamos a meter é este de aquí. Copiámolo e pegámolo no libro, vale? Dentro de aquí de editor de código HTML. Damos a control V, temos a etiqueta iframe que nos dice isto sería o ancho, que é 100%, co cal vai ocupar todo o ancho do ordenador, da páxina que sai no ordenador. De alto pon 200, alineado está ao medio e non ten bordes. E este SRC de aquí é onde vamos a meter a dirección. Entón, vamos aquí, a derivabilidade, aquí é onde temos o noso código GeoGebra, e vamos a insertar, copiamos da dirección, vos agora non o estades vendo, pero o que fago é copiar a dirección, e vamos ao noso libro, e aquí, en onde está o oco SRC, aquí vamos a darlle a control V para meter a dirección de GeoGebra onde está isto que eu quero, vale? E de saber que vai a quedar moi pequeniño, damos a actualizar, vémolo aquí. A verdade é que non dá moi ben para velo, para visualizalo, porque queda moi pequecho. Entón, vámoslo a volver a editar e vamos a cambiar o alto. O alto podemos cambiar aquí, onde poñía alto. En vez de poñer 200, vamos a poñer 600. Vale, damos a actualizar e aquí agora vemos que se ve mellor. Nesta páxina non vamos a meter nada máis, vamos a dar a guardar modificacións e observamos que os alumnos teñen aquí a páxina, que teñen ademais na páxina isto para poder baixar o scroll de aí, e teñen aquí que lles funciona, bueno, despois cando vexamos como queda o libro, xa o vamos ver cando vexamos como a vista do alumno, vale? Ben, e como vedes, aquí no menú do lateral aparecen os 3.1 exemplos resoltos, vale? Porque o metimos como subapartado do 3. Por último, imos meter un novo capítulo, que non é subcapítulo do anterior, por iso quitamos aquí, e imos poñer exemplos resoltos. Entón, aquí imos copiar directamente a unha páxina web, vale? E esa páxina web vamos a coller tamén, daqui vamos a meter igual que metemos antes, vamos a seleccionar a etiqueta iframe, copiámola con control C, vamos aquí, en HTML, damos ya control V, e imos meter esta páxina, que como vedes é un arquivo PDF, vale, con exercicios resoltos. Entón, copiamos da páxina de navegación toda a dirección con control C e dentro do noso libro, aquí onde está o SRC, imos meter aquí isto. Non vos preocupedes que o texto da etiqueta este todo
vou no deixar eu para que o teñades no curso, vale? Entón poñemos aquí, pois, igual de antes, por exemplo, 600, e damos a actualizar. Xa o vemos aquí, védelo, e imos a agardar modificacións. Vemos agora que creou aquí 4 exemplos resoltos que non é subapartado dos anteriores, vale? E está aquí a páxina. Entón, agora imos ver como quedou o libro, e para iso imos ao curso, aquí arriba, levámonos ao curso, imos desactivar a edición e imos pinchar sobre o libro derivadas para ver como se vería. Temos a primeira páxina, coa súa fórmula, a súa gráfica, o vídeo, temos aquí os botóns de navegación para ir polo libro, ou tamén o podemos ver aquí na esquerda, os distintos apartados. Tamén están aquí arriba os botóns de navegación, vamos á segunda parte, tamén temos aí a gráfica, e a fórmula que puxemos, damos a seguinte, que é a páxina 3, o capítulo 3, derivabilidade e derivadas laterais. Isto é o que vos comentaba antes, se eu puxera os títulos personalizados, este título do capítulo non aparecería aquí, teríamos que metelo nós igual que metemos este contido. Iso ten a ventaxa de que podemos formatealo nós como queiramos. Damos aquí a ver vídeo, abre o vídeo nunha nova páxina, seguimos para adiante, vamos ao subcapítulo 3.1 de exemplos resoltos. Vedes agora aquí cargo a páxina e vedes que podo desplazarme para baixo para velo, podo darlle aquí e elixir un novo exemplo, podo resolvelo ou resolvelo primeiro e ver como é resolto despois, podemos ver a teoría e podemos interaccionar coa páxina igual que se podía coa páxina original. E finalmente temos aquí os exemplos resoltos no libro que puxemos, que ven aquí. Se o quixéramos poñer máis grande, pois tamén o poñemos máis grande.